Mamá, papá, a partir de hoxe a miña lingua vai ser o galego. Vou falar en galego, a escribir en galego, a relacionarme en galego, a estudar en galego, as que me deixen, que son ben poucas. E todo será en galego. E por que fas iso? Diredes vos. Pois vou volo dicir. Porque é a lingua dos avós, porque é a lingua do noso país, a lingua da nosa cidade, para ver a cara que pon o camareiro cando lle pida un café morno ou unha milfolla de sobremesa, para que os taxistas me chamen galleguista cando lles pida ir á rúa San Xosé, para que cando me entre a ligar un coruño me acabe preguntando se son da aldea ou se son do bloque. Por Rosalía. De Castro. Mamá. Porque sí, porque me gosta, porque me peta, porque me sae de dentro, daqui, do fondo, porque teño esperanza. Que decides? Pois a min pareceme ben. E a min tamén. Vale. Pásame un tenedor. Un garfo. Un garfo. Non será así todo o tempo, non? Papá. Papá.